Hoxe é un día importante para todos os nenos e nenas do mundo. Eu vou de azul por todas as nenas e nenos que non poden expresarse. Cando cambias o mundo dun neno, todo o mundo cambia. O azul protéxeme do virus e tamén dos que intentan roubar os meus dereitos. Eu veño de azul por todas as nenas e nenos que están en silencio. Hoxe é o día para loitar polos dereitos dos nenos. Eu vou de azul para que o día 20 de novembro non sea como outro calquera. Eu veño de azul para representar todos os dereitos que temos os nenos. É un defeito dos dereitos dos nenos porque non só existen a liberdade de expresión e de ser como un quere ser, senón tamén os nenos podemos defendernos a nós mesmos e tamén ter as nosas liberdades. A palabra progreso non ten ningún sentido mentras haxa no mundo nenos e nenas infelices. Polos dereitos dos nenos e que se cumplan.